se le dedica a Vía das Letras Galegas en 2013, Roberto Vidal Bolaño. Roberto Vidal Bolaño naceu en Santiago de Compostela en 1950 e faleceu na mesma cidade en 2002. Formou parte do denominado Grupo Abrente, que a partir da década dos 70 renovou e actualizou tanto a escrita como as representacións dramáticas galegas. Todas as súas actividades xeraron sempre en exclusiva alrededor do teatro, desde a creación do Grupo Antroido, en 1975, ata o Teatro do Estaribel. En 1978 deu o paso definitivo e levou a xentes do teatro galego a se transformaren en profesionais. A súa produción está caracterizada polo compromiso co país e a lingua, a experimentación estética, o diálogo coa tradición, tanto culta como popular, literaria e histórica, social e política. O feito de que Vidal Bolaño escribise para a súa compañía coa xencia que exixe a obrigada estrea anual e a atención dedicada ao texto espectacular non empobreceu en absoluto a calidade literaria dos seus textos dramáticos, nos que hai resonancias do Otero Pedrallo e Valle Inclán. A pesar de que xa nas décadas dos 70 e 80 lograra diversos premios, o recoñecemento artístico de Vidal Bolaño non se produciu ata os anos 90, cando a obtención de premios institucionais galegos e portugueses normalizou tanto a publicación das súas obras como o seu coñecemento por parte da prensa e, en consecuencia, do público. A súa forte personalidade deixou unha profunda pegada nos dramaturgos máis novos. A figura e obra de Roberto Vidal Bolaño foi fundamental na construción dun teatro nacional galego. Algúnas das súas obras son A burla do galo, A ópera do patacón, Agasallo de sombras, Animaliños, As actas escuras, Bailadela da morte distosa, Cochos, Criaturas, Daquela brente e moitas máis.